un grupo de primeiro e segundo de ESO, vamos a ler uns párrafos do libro dos nenos numerados que leximos algúns de nós e que nos causaron así alguna emoción, un sentimento especial. Vamos sentar, eso parece que non gostou. De peso un pequeno e de sentar un minúsculo. Pés planos e a súa entrada na casa grande. Por fin apareceu un cliente na zapatería. Era un varedor vello, vestido de pana e cun remendo de lona nos pantalóns. Traía a vasoira a rastro. Estivo remexendo entre as alpargatas de goma. Escolleu unhas. Contou 2 veces os cartos que levaba e entrou. Atravesei a rúa depresa, remontando un chisco. Fun achegándome a modo a zapatería e asomei a cabeza por entre 2 pares de botas. Don Manuel amosáballe a alpargatas o vello e sorría. Dobraba nas alpargatas e sorría. Mire vostede mesmo que clase. Eu estaba nervioso. Pegado á parede, estendín as mans cara as botas. Conseguín agarrar as 2 punteiras. Intentei desamarralas para que todo fose máis suave. Pero non era unha pequena, de home desconfiado. Crin que non me ia dar tempo. Peguei un tirón nervioso e toda a guirnalda veuse abaixo. Tirei máis forte aínda e arrinquei as botas. Don Manuel saíu a berrar. O ladrón! Apertei as botas contra o peito e corrín apretando os dentes e sen respirar. Corrín chorando a berros con medo na gorxa, a bater contra a xente, perdida por completo serenidade. O comisario escoitou o garda e a don Manuel. Isto é cousa de tutelar. Deitouse na butaca e os seus ollos viráronse cara ao teito. Estiven ao pé de media hora encerrado nun cortello mentres don Manuel presentaba a denuncia. Despois, nun coche gris de gardas, leváronme a ver a don Paco. Don Paco, o xuíz de menores, xa me coñecía de outras veces. Paréceme a min que contigo non se vai facer nada bo. Fixo un silencio. Voute ter que mandar outra vez a casa grande. Tiveron que ir buscar ao meu pai. Foi un garda a buscalo. Cando o trouxeron non estaba borracho e tiña a bata posta. Voutes matar, foi o primeiro que dixo. Veña. Onde le pones, berrou don Paco. Agachei a cabeza. Meu pai tamén tivo que asinar papel. Fixo como a quen que os vía e asinou. Estivo un anaco escoitando don Paco, porque se sentía home importante. Por primeira vez estaba entre gardas sen que lle partesen a cara. Don Paco díxolle que se decataba do seu doloroso problema de pai, porque el tamén o era. Rogoulle que tivese confianza en Deus e nos homens, que ia procurar ensinar un camiño recto. Un deles quixo escapar. Non lle pegaría. Por unha orella. Collino por unha orella. Por algún sitio tiña que agarrar. Xa sabes que non quero violencia. A primeira impresión é moi importante. Se os rapaces non atopan amor ao principio, é un veterano. Nada agachado? É un pouco decepcionada. Imos ver as fichas. Ti chamaste Agama. Esas botas. Trae para aquí esas botas. Intentei defendelas, pero non pudo. Rafael quitou máis a forza. Son miñas, dichen a xorar. Xa sabemos que son túas, pero para cando salgas. Anda, dime como te chamas, contesta. Pedro Benito, dixen asustada. Natural ou... Ben, tes pai? Si. Alcume, non sei. Como te chaman os rapaces do barrio? Pés planos. Iso é o alcume. Atendedes mellor por el que polos vosos nomes de pía. Alias Pés planos. E non xoves, que ninguén che vai comer as botas.